Vale, entendo que está todo no seu sitio. Bueno, no, porque non estou capturando Endling, pero eso ten fácil solución. Bueno, me está... Igual a luz que está entrando de fora me está cegando un pouco. E claro, se me poño así... se me poño así me dá ainda máis... O sea, hai un pequeno inconveniente que eu vou ter que poñer a pantalla un pouco máis así porque senón estou medio en sombras. Pero... con independencia eu necesito baixar un pouco a persiana porque senón non vexo. Non sei como vou a facer isto. Bueno. Vale. Bueno, igual vos non o vistedes, igual tiven sorte, como se fosen bo. Pero arranquei en falso. Eu creo que 2 veces. Porque iba a dar a arrancar directo, me din conta que estaba a información do streaming posta de Gulón e que non a cambiara. E de repente me puse a machacar o botón de transmisión, creo que lle din a iniciar transmisión 2 veces nese proceso. Pero como solo me saliu a alerta de ending, supoño que tiven sorte. Controles... bueno, todo isto. Pues esto... ¿qué pasa aquí? ¿Por qué non está conectado ao mando? O sea, acabo de ver antes. Boas, Antón. Vale, pois polo que sexa, deulle un lapsus e o mando non quería ir e agora pois sí que vai. Ah, que curioso. O sea, si pulsas un botón no mando, ponche ao rollo do mando. E se pulsas unha tecla no teclado, cámbiache o que chamosa en vez de amosar chamando poncho teclado. Está bastante ben iso. Vale. Espera, que fixe? Vale. Modo daltónico non o necesito, pero vale, sí, porque vexo... Ah, vale, o que puño outro día, o que puño onte outro de gravedade do daltonismo. Eu estaba entendendo gravidade como algo de como gravidade no sentido físico. Bueno, creo que estou dicindo onte e en realidade me estou referindo a Gripper, que eu xoguei hai un par de días, pero... Ui, que está pasando?
Que non sei se vos pasou a vos, pero a mí me deu a impresión de que deu un par de tiróns. Entón... Pero sí que está dando tiróns. E non sei por qué. A ver se sube un pouco mellor por... non sei por qué, pero mellor por estar aquí. Bueno, todo isto está ben de... eso. Non sei se estaba entendendo iso. Ah, é verdade que podéis cambiar as cores. Esa música de acordes.
xogar a demo, o sea que... aparte xogar a demo contigo. O sea, contigo en chamada, quiero decir. O sea que cheguei un pouco máis adiante que a isto. Penso que xoguei o sea, o primeiro día, pode ser. É que non vou a dicir o que pasa ao final do primeiro día, porque supoño que haberá xente que non xogou este xogo, pero... mira, que rápido crecen os... Acabo de dar conta, os crías de raposo terán un nome específico. ¿Qué acaba de pasar? Ah, vale. Epa. Vale, primero se me peta, abro administrador de tarefas para ver qué pasa. Y para abrir el administrador de tarefas se me peta. Bastante guay. Ah, te puedes meter aquí, vale. Noite 2. Vale.
Parece en algún sitio, canto queda de noite. Non sei se andrà. What? Vale, ¿dónde está Gorida? Tengo la impresión de que en algún punto me equivoqué. Ah, coño, claro, aquí. Os rastros non duran para sempre. Si, buf. Sí, pero vale. Ey, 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 ey. No, espera. Ok. Mira que yo xogara, pero hostia.
Por que está o xoguete este aquí? Os teus cachorros precisan tempo ou mimos para recuperarse dos recordos traumáticos. Pero como vai o tema dos mimos? O sea... pulsa... Bueno, os raposos... As crías, eso de que saltaron por riba da trampa é relativo. Ui. Vale. Vale, xa sei. Outro día. Vale. Vamos a intentar volver ao tobo.
Sí, ¿no? ¿Cómo? Ah, vale, tienen movimientos. O sea, entendo que como que conforme van crecendo poden facer máis cousas. Ah, vale, habilidades de los cachorros. Rastros. Ah, o sea que esto puedes volver a ver. Los dos cachorros aprenderán nuevas habilidades en sitios concretos. Non sei se explorar un pouco máis. E que a ver, cruzar esta parte me leva bastante tempo. Igual me compensa pensar en volver ao todo. Porque as noites non son tan longas. Sí. Este non quere mimos ou como é o tema? Vale, vamos por todo. Mima, o que gañaron de comer
de comer o peixe xa o perderon facendo aquí o paro. Non, acaba de ser curioso. Boas, Fred, que tal? Cuidado cos depredadores. Ei, este rastro? A ver, aquí hay esto. Aí máis adiante hai un... non sei se é un ofeto ou un teixugo. Que é isto? Boa, Risou. Ah, perfecto. Que simpático. Hostias. A xente que vive proteger non chora. Correcto. Xa bastante ten esa xente como... Bueno, hai que bulir. Señores, pásame po todo. Epa.
puede ser iso. Era a música. Ah, vale, porque a música se tensa cando se acaba a noite. Bueno, señores, a dormir. Esta é desintoxicación. Non, acabo de sacar un logro, non sei de que vai. Non podes ganar unha perecia ferida. Vos far un. Ah, vale, far un saudou máis arriba, non me fixei. Así que animales cruzados. Buf, sí. Non direi que... Non sei que non direi. Igual me plantexei o tema de Zelda e... De cambiar de parecer, ¿de qué? Algo me di que van a morrer de fame. ¿Qué es esto? Vale. Ah! Pero que fixemos? Pillarle o peixe o pescador. Buf, direi que onte tivo lugar unha conversa moi longa, moi longa. Para empezar, que eu vin os dous botes, están os dous botes cheos. E segundo, que, a ver, non vos vai gustar o que vos vou a decir, pero a estas alturas, o sea, se xogo agora mesmo Breath of the Wild, non sei se me vai gustar, porque basicamente teño moi presente que significa para moita xente. Que cojones? E iso me vai condicionar bastante a hora de xogar. ¿Qué acaba de pasar?
agradezo o ofrecemento, pero creo que o Breath of the Wild é mellor que o xogue cando me preste xogar o Breath of the Wild. Porque se o xogo nun momento no que non me apetece, non sei eu se vai salir moi ben ese tema. A ver, as cousas para min teñen uns tempos e non me, o sea, hai momentos nos que me apetece, estou de humor e me entra no momento no que estou personalmente xogar un determinado videoxogo. E hai outros momentos nos que non, polo motivo que sexa. Pode ser porque teño o chollo e non me vexo coa cabeza como para meterme na historia ou no... Bueno, quen di na historia, di no gameplay. O sea, hai cosas que simplemente, non sei, me apetece meterme na atmósfera. E necesito un tempo e un espazo mental para entrar nese rollo. No, Animal Crossing pegou forte na cuarentena. Mira, non sei moi ben a que xoguei unha cuarentena. Non me acordo. Vale, espera, que hai por aquí? Mira. A que xoguei na cuarentena? Ah, rexogar o Final Fantasy IV. Quería lembrar. Porque ademais cando comezou a cuarentena eu acababa de rematar o Dragon Quest 11, pero durante a cuarentena non xoguei o Dragon Quest 11 porque non teña Play 4 aquí. Eu o Tetris 99 non xoguei, pero o Tetris Effect ainda lle botei unhas cantas horas. Debo recoñecer. O Tetris Effect era un xogo que cando estaba rayado e necesitaba tempo para rayarme a pensar, lle dedicaba bastantes horas. Taiko no Tatsujin. Non coñezo, a verdade. Tetris Effect en VR. Vi algunha cousa do Tetris Effect VR. Vale, imos ter un problema. Porque algo me di que isto está moi lonxe do todo.
¿Qué es esto? ¿Por qué había un peixe no chan? Bueno, con independencia vamos por todo. ¡Ey! Yo pedía a light amarela e tiven que conformarme coa gris F. Isto que é? Ah, bueno, como acabo de salir do xogo se pausou. Home, sí, pero supoño que a pintura, o sea, para pintala ben, non creo que sexa barata. Para tunar tos Joy-Cons. What? O sea, si eu estou vendo esta mierda, vos de la ver tamén. Espera, a ver, modo estudio. Si non, despois pasan cousas. Ah, vale. O sea, que é isto? No, espera, esta velocidade de reproducción. Que cojones estou vendo? A ver, que é un temazo, ¿no? O sea... Sí, me parece bastante bonito. Se va a ser con tambor. Ah, sí, que puse hecho periférico. Pero co tambor rollo coas mans ou como se tiveses maquetas? Trae baquetas. Muy mal. Altísimo. Madre mía. Entendo. Bueno. En fin. Vamos a obviar este... Dependiendo de dónde lle deas, activas un botón ou outro, mi madriña. A ver, que pasa aquí? Porque isto... Aí vese todo tinglado. No, espera, what? Ah, vale.
La gente está loquísima la vida. Estou flipando. O sea... Estou flipando a uns niveis que non vos podes facer unha idea. Mima. A xente está loquísima da vida. O sea, é que eu estou pensando en tocar isto me está dando xa un yuyu mental. Xa me estou liando coas baquetas sin collelas. Mi madriña. Bueno, vamos a olvidar este paréntese, porque en teoría eu estaba xogando a Endling e me puxen a ver isto, pero... Branca toca varios instrumentos. Ah, entendo. Bueno, pues a ver, é unha cousa que sempre está guai, ¿no? O sea, a verdade... Agora hai tempo que non toco o tambor, por exemplo, pero bueno, é unha cousa que está ben. Quedad allí xa. Nin ao principio da festa do monte, porque ao final claramente é imposible. Correcto. Isto convalida 2 anos de percusión no conservatorio. Ah, vale, sí. Sí, efectivamente. Bufe que eu estaba o vendo comilona vegana, licor e taiko. Correcto. Vale. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué es esto? Ah, este é o teixugo. Bueno, nunca sei se un teixugo ou unha mofeta. E mira que non serán diferentes. Despois de me cago lo vale, non estou moi para este xogo. Entendo. Entendible, a verdade. Ui, me estou metendo en problemas, verdade? Vale, aquí me puedo esconder esta mesa.
Ah, vale, aquí hay... Aquí non acabara de se comer. Ah, que esto tengo un mapa. Grande, Adrián, grande. Non sei se vamos a dar chegado ben. Ao todo. Acabo de descubrir que o xogo ten un mapa. Para que vexas. E perdiche este momento... Perdiche este momento de que me puxese a ver un vídeo dun señor tocando percusión nuns tambores para a Switch. E a proposta de Fede de facer unha comilona GG. E creo que con iso máis ou menos bueno, acaba de ser in extremis. Liniero Licorca. Sí, cito textualmente: comilona vegana, Licorca e Taiko. Epa, mira, cada vez que saio da fiestra dos xogos se pausa isto. Correcto. Bueno, perdón. Correcto. Voto a favor. Vale. Está ben tamén eso. Oh shit. Que acaba de pasar aí fora? Por eso considero Discord un espazo seguro. Porque non está dranciño.
meu, que faltaba. ¿Cómo? Ah, vale, entendo. Ay, Dios mío. Vou máster de facer comentarios do dominio da lingua. Correcto, pero eu absteñome, pero Frede non. Está ben como concepto. ¿Qué está pasando? Vale. E podo ver canto queda. Hai algún sitio no que eu poida ver canto queda de día? Porque estaría bastante ben. Así como idea. Vale. Por lo que sei, eso está taponado, así que creo que teño que levar outro camiño. Ah, esto está taponado también. Sí, vale. Espera. Por aquí por donde venía antes. Tendrás que preguntar. Por Dios. Ay, por favor. Non me dera conta dunha cousa. O... Correcto. Non me dera conta dunha cousa. O mapa sinala eventos. O sea, aquí hai un evento que eu non vi. Ah, e aí está o teixugo. Que ademais, sí, efectivamente un teixugo. Decía, eu non sei se un teixugo ou unha mofeta. O mapa ten a resposta. Porque agora podo ir por aquí. Sí, tería sentido que cambiasen os días.
Agora vou visitar o... En que momento? Ah, vale, o teixugo está por aquí. Despois, outra cousa. Onde está ladrar? Ah, ladrar está no B. Vale. E por qué? O sea, hai un botón para habilidade, pero non vexo... Non podo interactuar contigo amablemente, amigo. Sí, pero que eu non quero rodear. Quero facerme amigo do teixugo. Ah, vale, espera. Ah, vale. Podes meter presa. E agora, se vou cara aí... Que puedo coller a un coa boca e levalo. Recoñezo que a mí iso ainda non me saltou. Ah, vale, para ir por aí tengo que ir por aquí, ¿no? O sea, non mo explicaron en ningún momento. Non sei se mo explican. Epa. Pasa que agora xa tengo que empezar a volver para todo.
Ah, vale, resulta más peligroso, entiendo. Hay acciones que no podrás hacer con un cachorro en la boca. O sea, ¿cómo se collen os raposos estes na boca? Ah, vale. Ok. Hey, vale, aquí. ¿Cómo? O sea, isto tamén conta como un refuxio. Oh. Que guai. Os inimigos cercanos poden oírte. Supoño que con iso tamén terás que xogar. Vale, hai un evento que non cheguei a ver e aquí hai outro evento. Entón podemos ir xogando con iso. A ver, por exemplo, aquí hai comida. Entón podemos ya dar os cachorros.
En que sentido se move isto? Mira. Vale, entendo que no momento no que me tiro deixan de vir comigo. O cale un pouco Cristo. Xa máis ou menos vou vendo. Bueno, agora que descubren o mapa é como... Oh, shit. Pero como non me pide? Que queres que faga aí abaixo? Ah, bueno, agora pirouse el. Ah, vale, sí, agora... Como que pode interactuar un cachorro? Ah, pode ser. Sigo levando os tres? Sí, ¿no? Ah, igual é para que escale un dos cachorros. Non o sei. Porque sí que quedaba un ovo nesa árbore.
Acabo de escoitar un tiro. A que hora está taponado? Pero... non vexo que... sentidos, acariciar... Que o Y? Únicamente... non sei, no... Podo? No, non podo. Que fai isto? E agora a ver, porque aquí hai un interrogante, pero está o carroñeiro. Apeteceme entre cero e nada. Este que fai? Ah, vale. Poden subir un a mí? No. Que fai? Ah, vale, aos pequenos non os ven. Puta vida!
aquí, pero agora por aí é demasiado alto e non se van tirar comigo, así que... Ai, o que me faltaba. Mima. Adiós. Igual me acabo de tensar un pouco, non vou dicir que non. Mi madriña. As distraccións confundirán o peleteiro sobre a túa ubicación. Un dos lugares marcados con tal permitiráche colocar unha distracción. Molly. What? Teixugo, o icono de Teixugo agora é un evento. Marca este lugar para engañar al peletero. O peleteiro buscarate nesta ubicación ao final da noite. Vale. E aquí por que non podo?
pero vou manterme alonxado desta zona. Son consciente de que acabo de asumir moi forte. Asumir o que? O que me acaba de dicir o xogo ou... amigo el búho. Que o tema é que agora xa non sei nin que dixen, o sea, nin cando o dixen. O que falta? Por que non aparece aquí? Ah. ¿Qué? Pues el cachorro este aquí. ¡Ey, ey, ey, ey!
La veremos refugiar. Como fala con ela? Bueno, no sé si era por aquí por donde quería ir, pero venga, va. Ah, vale. Pero... ¿Puedo? No, non podo subir con eles. Sí, xa sei que se pode usar máis dunha vez, pero tampouco... Que, por exemplo, agora xa teño a barra de fame dos cachorros ao máximo. Non sei se, por exemplo, me apetece comerme o coello agora mesmo.
Ah, hay un cachorro. Vale, verdad. Ahora hay un cachorro que puede trepar. Y aquí parece ser que hay un atallo de algo. ¿Un atallo de qué? LOL. Nah, claro, non podo ladrar con comida na boca. Ten sentido. Vino 3 veces. Vino unha vez, vino capturado unha segunda vez e logo deume comida a terceira vez. Na fábrica estiven, pero de feito creo que me falta por ver un momento na fábrica. Non sei se ubico en que momento do xogo estás. Non sei exactamente en que momento do xogo estou. Non sei se teño que pasar necesariamente por unha serie de eventos concretos. A ver, hasta aquí podese chegar, pero non se pode avanzar máis. Vale, aquí se pode usar a habilidade do raposo pequeno para que colla un ovo. Aquí non estiver. O sea, porque por exemplo por aquí sí estiven. E de feito por aquí se me cae un raposo.
Ah, sí, é verdade. Aquí se me caeu un raposo. Que foi o que aprendeu a colarse polo sitio. Ten boísima pinta isto. Ostras. Vale. Por iso me manda ir por aquí. A ver, podo... A ver... Podo interactuar co... Sí, vale.
Bueno, é unha media xa. Bueno, de feito pasan. Así que, se non vos importa... Ai, Dios. Teño que deixar de estirarme en directo. Pero bueno, se non vos importa, casi o iba deixando por aquí. Porque xa levamos 2 horas, tranquilamente. Sí, xusto agora. Entón, pois bueno, nada. Non sei se seguir xogando isto en directo ou non, a verdad. Non sei... Xa, ves que... Creo que vou facer unha poll. Duración 2 minutos, va, sí. Mismamente. Pois podedes votar se queredes que xogue, se que siga xogando Endling en directo. Non sei moi ben cando continuarei. Non sei, xa avisarei por Twitter. Pero vamos, un destes próximos 2 días ou así. Sí, a min gustame, o que pasa que, o sea, continuar seguramente continúe. A pregunta é se queredes que continúe en directo ou non. Esa é a pregunta. A ver, de momento hubo, non sei, hubo un par de momentos que foron así un pouco tensos, pero de momento a mí está me gustando. Da que recoñezo que, o sea, polos comentarios que me fai Antón, vexo que xogamos de xeito un pouco distinto. O sea, hubo un momento no que, por exemplo, creo que estaba falando, creo que había unha nena e eu escoitei uns golpes e me din o piro. Porque foi unha de, non sei, supoño que son un raposo asustadizo. Que se vai facer? Pero ainda, como se chama? Ainda xoguei un bo anaco, Porque, que día... Non sei, xoguei como 15 noites ou algo así. Bueno, estou preto da mitade. O sea, hai un número de noites máximo. Bueno. Pois nada, xa vos avisarei cando sigo xogando isto. Seguramente, pois non sei, a ver, si ou mañá ou pasado, en función de como me organiceu a axenda. Pois nada, graciñas a todas e todos por pasarvos. Como a sempre, pois bueno, xa supoño que a maioría dos que estades por aí o sabedes, pero podedes seguirnos en redes, todas esas cousas. Graciñas aos que a xente que nos apoiades en Patreon, e a Fala Morcego polo seu patrocinio, e non sei, iso, graciñas por pasarvos e vémonos na próxima. Deica loguiño.